Érase unha vez cunha bruxa moi mala. Tan mala que envenenaba xente. E esa xente convertíase en Sinué. Había tanto sinais en cada casa. Había sinais por todas partes. Pola cociña, polo salón, polo faiado, polo baño. Había unha epidemia de sinués. Un día chegou o auténtico Sinué. Preguntou que pasaba ali. Foi mirar por todas partes que era o responsable daquilo ata que chegou á casa da bruxa. Ao chegar á casa da bruxa decatouse de que estaba facendo unha pócima para que tomaran todos os sinués e se convertiran en aves. Entre todos colleron a bruxa. Tiraron a bruxa ao río da Peroxa. E así foi como todos na Peroxa foron felices. Ola, chamo Mariana, teño 10 anos e vivo na Peroxa. Son Pablo, teño 8 anos e vivo en Bustos. Ola, chamo-me Sinué. Vivo na Peroxa e teño 6 anos. Ola, chamo-me Demetrio, teño 10 anos e vivo no Coto. Chámome Miguel, teño 6 anos e vivo en Vedras. Ola, chámome Yaneli, teño 7 anos e vivo na Peroxa. Son Vanessa, teño 10 anos e vivo en Cousel. Chámome Andrea, teño 9 anos e vivo en Torre. Ola, chámome Belén, teño 10 anos e vivo en Miralles. Chámome Marco, teño 8 anos e vivo en Ourense. Chámome Sergio, tengo 7 anos e vivo en Ourense. Me chamo Santi, 8 anos, vivo en Beche.